San Antón do Lao veño do Concello de Teo, ainda que nací en Lugo, como dixo Luis antes, pero levo, creo que a maior parte da miña vida vivindo en Santiago ou en Teo, que non deixa de ser como usted, a unha maneira. Estou moi contento de estar aquí por moitísimas razóns, pero por unha fundamental, porque de alguna maneira creo que o feito de participar nun acto como este, un día como hoxe, ou ao redor dun día como mañá, nos permite estar no centro dun proceso que ten moitos centros, e que é múltiple, que é polivalente, que é heteroxéneo, e que xoga coa mestizaxe, que xoga con moitísimos elementos, e que nos resulta imprescindible. Este proceso de conformación de candidaturas de Unidade Popular para as eleccións municipais, fundamentalmente, que nos di, ou que nos comenta, ou que nos exixe, de alguma maneira, que, a pesar das aparencias, e a pesar de que decidamos, de unha ou de outra maneira, entrar nese xogo que se nos propón, non lle deamos o maior peso da importancia aos resultados das próximas eleccións municipais, senón o proceso en sí, porque eu creo que o proceso nos ten que levar a moitos outros lugares e ten que continuar, como decía antes Marilar, moito máis aló do que saia destas eleccións municipais, aínda que destas eleccións municipais sairemos con alcaldes, sairemos con concelleiros, sairemos con representantes que poñerán en cuestión o simple feito de estar, como estamos constantemente facendo, na Marea de Pontevedra, en Compostela Aberta, na Marea da Coruña, en todas as candidaturas de Unidade Popular que se están construindo por Galicia adiante, poñerán en cuestión o réxime, poñerán en cuestión o propio sistema, e, por tanto, esforzaránse desde a súa heteroxeneidade, desde a súa pluralidade irrenunciable, pase por pase, esa pluralidade, determinaránse a construir un espacio novo, un mundo novo e unha Galicia. Eu trouxen aquí un pequeno conxunto de poemas dun libro que non está publicado aínda, que se publicará, non sei cando, porque aquí nunca sabemos exactamente cando se publicarán os nosos libros. Imagino que pronto, tampouco sei moi ben como se titulará, en principio está se titulando Nos Outros, pero non sei moi ben como se vai titular. Son case todos poemas inéditos de noso primeiro, que estaba publicado nun volume colectivo hai unhos cantos anos, pero que por algunha razón misteriosa eu creo que en parte cobra certa vixencia, ¿no? Arrancamos por aí. Este poema non ten título e di así: pola noite decidimos sair e apedrar as casas, non con pedras, non, podrecelas, nosoutros que lle sabemos os núcleos e as xunturas de todas as peles. Preferimos darlle a entender ao inimigo que esa ruína de Caruncho era espontánea, sen remedio, como mal que aguros eucaliptos, eses mastros onde ondean as bandeiras da conquista de nosoutros, da nosa expulsión. Non tiñamos menos represalias nin a sufrir unha enxurrada de mineral que nos deixase estériles para outras medras. Desde aí tempo non coñecemos máis esterco co que contén a casa que nos creou. Pola noite xuntámonos ao redor de fogueiras sen nomearnos. Recoñecemos das fronteiras caídas as pegadas constructoras dos nosos, cidades carrecías en barreduras, masa firme para novas edificacións, agora de nosotros. Non precisamos cubrir os rostros con panos vermellos, non se nos recoñecen de non ser polo número inscrito onde antes nacían carne e ollos. Tivemos que borrar coa auga xeada do amor. Saudámonos e encomendámonos a sabotaxe do sono da cidade. A luz pillounos festexando como vitoria tal sensación festiva, a luz artificial contra nunca miramos. Prenderonnos de mañanciña, cando o mundo estaba detido a espera de ordes novas. Quixeron identificarnos e comprobaron que no tento dos dedos tiñamos impreso un circuito de sono. A subversión das cousas. En principiar, de novo, recoñecer un nó subversivo detrás dos fragmentos, dos lumieiros.
fábricas pechadas, o labradío na cadea de montaxes mentre os vixiantes descansan nunha ilusión de fibra óptica. Construir outras prazas, as ferramentas das colleitas saqueadas, concellos e asambleas fecundar en éxtases saltaxe. Os nomes asaltados aínda son vocabulario confuso, unha carpaza de titanio que protexe os vellos horizontes en firmamento. Entregar os fogares da memoria, chanteiros pobres, escravitude atávica do cerebro por sempre sometido ás mãos. E as sombras, maletexar silencioso e febril das abellas, unha suor en a banqueira. Retornar por todo o principio, as traves abertas ao eirado, revolución de hortensia, o sol lixeiro como tráfico. Foi imposible. Creo que en todo este proceso, en todos estes anos, desde aí xa uns tantos anos, eu sempre digo que este proceso de unidade popular non arrinca hoxe, non hai ninguna novidade. En Galicia coñecemos unha longa historia nos últimos anos de procesos nos que fomos intentando construir un suxeito dun espacio de ruptura. Pensamos naquelas loitas contra a LOU no seu momento, en todo o que foi aquel movimento que eu sempre lembro como unha especie de ocasión perdida, pero é fundacional, que foi o movimento Nunca Máis, non? Todo ese proceso eu creo que nos ensinou a comprender que é imprescindible determinar que o imposible non é imposible. Teremos que asaltala e conquistar a tenrura do imposible, os seus ángulos perfectos, as arestas e os cortes profundos como hemisferios astrais sobre rochas de aura. Sabemos que en tempo de lagartos a chuvia leva o nome das agullas e o seixo é unha explosión que está escondida. Cada mañá absorbe todo o futuro, a paz, con esa serenidade aterradora do rostro desenfocado con luz de metal. Sabemos que temos que apertala, a dozura do imposible, a dozura da vixilia que nos estremece con pedras e coitelos quentes, brillantes como o labirinto, cegados sobre sí nunha revolta imposible das súas leis xeométricas. A inminencia do imposible, ese estrado de abellas e nebulosas incandescentes, depositará en nos outros ollos de ferventas matinais, unha lúa completa que ocupe todos os espazos na cartografía das bellas feridas, todos os puntos profundos da superficie. Sabemos da certeza do imposible, que nos pertence. Por iso aventuramos unha caste de felicidade imposible, unha dureza desequilibrada, que empeza na descomposición de todas as entradas ao púlpito das sombras. Sabemos que a súa permanencia é excesiva e declaramos a imposible. Para terminar, lerei tres poemas, dos poemas pequenos e un poema un pouco máis longo. Este titúlase Sobrevivimos. Sobre os nosos pasos caeu unha maldición universal. Pasaremos fame e sede. O poema recitarase desde púlpitos distantes. Seredes perseguidos ata que vos convertades en silveira. Mas aquí sobrevivimos. Desde o teito da noite, confundindo a mantenta aos rostros ausentes os sinais caprichosos do cemento enmudecido. Seguimos desenvolvéndonos como inimigos, pero arrolamos os outros nosos brazos e partimos cada madrugada na procura dos feridos. Moitas veces creo que temos un pouco a sensación de a esquerda en xeral e as persoas que pensamos de maneiras múltiples e diversas que Galicia é unha nación que necesita
homens e mulleres vivas e vivindo constantemente día a día na súa propia lingua, que é un dereito tan básico e tan indiscutible, que é común a maior parte da humanidade. Nos vemos un pouco especialmente extraño en ese sentido, que ás veces temos a sensación de que subimos e baixamos, de que subimos esa gran pedra ao longo e volvemos baixar, e volve a caer, e temos que volver a baixar, e volver a recoller, e que temos unha especie de complexo de Sísifo. Eu creo que debemos olvidarnos ese complexo de Sísifo, ou debemos crevarlo. Entón, eu teño por aquí un poema que se titula Non somos Sísifo. A montaña, unha nube extensa, conquistada xeira de millóns de abelaíñas, e estendela toda como a vidueira sobre un leito duro de mar. Bica los labios que compre morder, abrazados os ollos sen mirada, as naves bellas da desolación, porque o tempo escorreu de entre os dedos a navalla da derradeira fenda. Non, nos non somos isto. Somos multitude que arde cos montes e as ribeiras de minomios e plasma. Somos unha tribo outrora triste e derrota, unha fractura cósmica nos sumidoiros da cidade, dolorosa e profunda, grandiosa. E sangramos, o que é preciso sangrar, nas nosas bocas de revolución e hortensia, no corazón que alguén extraeu do horizonte. Vertemos lágrimas sen nome nun lugar sen nome. Somos montaña, a nube máis extensa. Para terminar, un poema que, bueno, pois son moi malo poñendo títulos, entón, normalmente os títulos dos poemas aparecen extraídos de alguna parte de algún verso, non? Este puxenlle de título O corazón do mundo. Eu creo que aquí hai un pouco o que nos somos, o que nos queremos ser, os espazos que nos habitamos, e todos traspasados por algo que as... Eu creo que en a esquerda ás veces lle sonou un pouco curso ou distante, pero que queremos, que creo que nós debemos seguir reivindicando que estes procesos de unidade popular teñen que poñelo a fronte de todo, porque son a verdadeira razón, ¿no? Que é o amor entendido no seu sentido máis amplo que podemos entender. O poema di máis ou menos da seguinte maneira. Encontrarémonos na barricada, non teñas medo, con algunha flor prohibida nas meixelas para recoñecernos, ou na manifestación que xa non quedan barricadas, e entre a multitude silenciosa buscarémonos polos brillos estiñados dos sonhos que foron batendo as portas para movilizarnos. Ou na praza, que as manifestacións están prohibidas, pois alteran os sonhos dos astrólogos e conteñen os risos e os medos e as febres e as ansias desbordadas. Entrados en silencio, encontraremos pola voz para desentrañarnos. Ou nun parque encrespado polas sombras, e as prazas foron canceladas. E ali, entre piñeiros e hortensias de olivares mortos, entre paseantes ausentes e multipletas espinas, poderemos camiñar en direccións opostas para extraviarnos. Por unha cafetería, que os parques levan tempos en mirarse o norte, sentados fronte a fronte, sen dicirnos nada, que as palabras foron todas vendidas para as barricadas, as manifestacións, as prazas e os parques, amándonos no abismo violento das nosas miradas. E así cambiaremos.